Que tal, saúdos? Alo menos dúas persoas detidas no Grove nun novo operativo contra o tráfico de drogas a pequena escala. Esta operación non tería nada que ver coa investigación que está en marcha en relación co barco afundido esta semana en Meloxo. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A vaga de roubos en Ribeira semella non ter fin. Os últimos afectaron o establecemento hostaleiro, unha casa de xogo e unha panadería emprazada en pleno centro urbano. As familias do Colexio de Campolongo en Pontevedra denuncian recortes no profesorado de apoio ao alumnado con necesidades especiais. Hoxe as familias repartiron adhesivos en forma de corazón diante da delegación da Xunta en Pontevedra reclamando unha reunión coa inspectora de Educación, encontro que agardan dende o pasado 1 de decembro. A Xunta advirte dunha nova reforma do regulamento de costas por parte do Estado. Dende Marín, a conselleira de Medio Ambiente asegurou que o Ministerio para a Transición Ecolóxica abriu unha consulta pública previa cun texto publicado que non especifica os detalles técnicos das modificacións que se pretenden introducir. Que non sobren as obras. Ese é o obxectivo da campaña contra o desperdicio que este venres chegou á Praza de Abastos de Pontevedra. A iniciativa reparte entre os visitantes do mercado culleres de madeira que inclúen un código QR con receitas para que ningún alimento acabe no lixo. E máis dun milleiro de deportistas de 150 equipos de toda Galicia daránse cita este domingo en Noia para participar no Campeonato Galego de Remo Ergómetro. A cita terá lugar no pabillón Agustín Mourís. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa operación antidroga no Grove. Alo menos dúas persoas detidas no Grove nun novo operativo contra o tráfico de drogas a pequena escala. A Garda Civil levou a cabo este venres pola mañá unha redada no centro da vila que se saldou con varios rexistros en inmobles, a incautación de distinto material e dúas detencións. Non se descarta que se poidan practicar máis arrestos nas vindeiras horas. Este operativo non tería nada que ver coa investigación que está en marcha en relación co barco afundido esta semana en Meloxo, tamén no Grove, con 11.000 litros de gasóleo. Neste caso, cada vez cobra máis forza a súa presunta relación co tráfico de drogas. Entre as opcións que se estudan, a posibilidade de que ese combustible estivese destinado a abastecer un narco submarino. A vaga de roubos en Ribeira semella non ter fin, e iso a pesar da detención nas últimas horas dun dos principais sospeitosos. Os últimos roubos afectaron a un establecemento hostaleiro, a unha casa de xogo e a unha panadería emprazada en pleno centro urbano. Esta panadería, situada na rúa Rosalía de Castro, en pleno centro urbano, a escasos metros do concello, foi un dos últimos establecementos que sufriron os ataques dos amigos do alleo. Foron as propias empregadas do negocio as que deron a voz de alarma ao chegar a primeiras horas da mañá ao local para a súa apertura e descubrir que un dos vidros da cristaleira estaba esnaquizado. Nesta ocasión os ladróns non foron quen de entrar, aínda que os danos ocasionados si foron cuantiosos. Nos chegamos moi cedo porque, bueno, temos que estar na tenda antes de abrir para poder facer o que vamos a vender, os produtos, e nada máis chegar sabimos que a cristalera estaba toda escachada, rota. Entramos, a alarma tiñámola activada, polo tanto non había tampouco aguxeiro ningún para que puderan entrar, pero bueno, tiñamos todo o destrozo no chan, porque a cristalera, ainda que non a romperon de todo, si que houberon uns cristales que estaba o chan todo esparcido. E o susto, pois, terrible, imagínate, tivemos que chamar a propietaria, limpar todo antes de empezar a traballar. Non chegaron a entrar porque, por sorte, temos un cristal un pouco potente. Non sabemos tampouco con que quixeron rompelo, porque realmente con puñetazo non queremos, supoñemos que sería con a alcantarilla ou con algo que despois levaron. E temos un cristal un pouco de seguridade, entonces por eso non puderon entrar realmente, pero vamos, estaba roto de arriba a baixo. Por desgraza, este tipo de sucesos estáse a converter en algo frecuente en Ribeira. É unha situación que preocupa tanto a veciños como a comerciantes, que reclaman unha maior presenza policial nas rúas. Todos os comercios en algún momento sufrimos algún tipo de intento de roubo ou roubo, bueno, nas parroquias tamén, en coches tamén temos moitísima seguridade os que nos desplazamos en coche porque en calquer momento rompenche unha ventanilla e estamos así continuamente. Nas últimas horas a Policía Nacional detivo un dos principais sospeitosos desta vaga de roubos. A él atribúenselle furtos en vehículos registrados nas últimas semanas, tanto na vía pública como en garaxes.
Para a súa detención, os axentes da Policía Nacional botaron man das cámaras de vigilancia de varios negocios e edificios que lograron gravar a este individuo nas inmediacións na que se cometeron os roubos. Trátase ao parecer dun vello coñecido das forzas da orde, o que lle constan numerosas detencións anteriores por causas similares. Os veciños da Guiño, en Ribeira, volveron concentrarse este venres á mañá ás portas do centro de saúde da localidade para reclamar a cobertura estable das dúas prazas de médico. Alertan de que moitos días tan só hai un facultativo incapaz de atender as consultas programadas e máis as urxencias que xorden, o que repercute na falta de asistencia e maior demora nas listas de espera. Dicir que xa enviaron a planificación da cobertura médica en IT para o mes de marzo. Será feita por 2 médicos agás 5 días que estará só outra médica. Resumidas cuentas, non temos as plazas cobertas como teñen que estar, porque a min de que me vale que me manden, inda que sea 4 médicos por uns días e total despois quedamos outra vez na mesma, sin atención médica. E aquí necesitámola porque o outro día estaba unha sola doutora, unha urgencia, tuvo que salir. Chegaron urgencias aquí, tuveronas que mandar para Ribeira. Isto non podemos consentilo. A este respecto, dende a Plataforma pola Sanidade Pública insisten na necesidade de que a Xunta oferte contratos con condicións laborais dignas para incentivar os médicos a traballar en Galicia. É que fagan os contratos como teñen que facer para que a xente nosa non se vaya daqui, porque está así na xente nosa. E nós queremos os nosos fillos, e a nosa familia queremos cerca de nós. Non queremos que vaya para o estranxeiro, por culpa de non tener uns contratos, que lle fan contratos por horas, contratos por fin de semana, e iso tampouco non o pode facer. Lembran, ademais, que seguen á espera dunha xuntanza co conselleiro xa solicitada en varias ocasións por distintas vías, pero aínda sen resposta. Bueno, pois unhas demandas coas que coincide tamén o BNG. Dende a formación nacionalista sinalan que a veciñanza de Ribeira segue a sufrir a día doxe o deterioro do servizo de saúde pola falta de profesionais que garantan unha atención de calidade. Os nacionalistas poñen o foco na falta dunha praza de médico de familia, dunha de matroa dende hai meses e tamén o dun pediatra dende hai máis dun mes, mentres que en Aguiño o servizo médico só se presta durante algunhas horas cando deberán estar traballando 2 profesionais de maneira continuada e estable. Por esta razón, dende o BNG afirman que continuarán impulsando iniciativas e reclamacións institucionais ata que a Xunta cubra todas as prazas vacantes e se restableza o servizo sanitario completo e de calidade para Ribeira e Aguiño. Hai un goberno As familias do Colexio de Campolongo en Pontevedra denuncian recortes no profesorado de apoio ao alumnado con necesidades especiais. A redución de especialistas de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe deixou baixo mínimos a atención que reciben os case medio cento de nenos que precisan deste apoio no centro. Hoxe as familias repartiron adhesivos en forma de corazón diante da delegación da Xunta en Pontevedra para reclamar unha reunión coa inspectora de Educación. O encontro polo que agardan dende o pasado 1 de decembro. No Colexio de Campolongo este curso comezou con malas novas pro alumnado con necesidades especiais. A reducción de especialistas de audición e linguaxe e de pedagogía terapéutica. El año pasado teníamos un AL y medio que compartíamos con el Colegio Crespo Rivas y teníamos 3 PTs. Este año han recortado el apoyo y tenemos una AL y 2 PTs. Verónica é nai dun alumnado de 11 anos con xordeira profunda bilateral, implante coclear dobre e a maiores un trastorno da aprendizaxe asociado. A reducción do apoio dos especialistas súmase á varía dun dispositivo que precisa para minimizar o ruido ambiental que o centro non pode solicitar sen o visto bo de Educación. Añadido a que esta semana, en concreto este miércoles, mi hija ha ido a foniatría, que es la profesional que le pauta las sesiones de logopeda, y le han dado el alta porque consideran también que las dificultades que presenta mi hija en este momento son, digamos, competencia del colegio, que tienen que trabajar en el aula con los apoyos, o sea que ya é sangrante. Unha situación difícil que xa se está a notar no seu proceso de aprendizaxe. Ella sí lo nota porque ya está acostumbrada a trabajar mucho y al final al recortarlo un poco, pues sí, y este año lo está pasando realmente mal. A filla de Verónica tan só unha dos 43 alumnos do colexio afectados por este recorte, pequenos con discapacidades ou necesidades de apoio que non están cubertas. Como una niña que tiene un problema visual grave,
prácticamente de un ojo no ve y del otro malamente, que lo han operado hace poco incluso, que le han recortado la PT de 5 a 3. Y es un caso grave, o sea, son casos, hay niños con autismo grave. O centro comunicoulle esa situación o pasado 6 de novembro e as familias comezaron a mobilizarse. O 1 de decembro do 2025 solicitaron unha reunión coa inspectora de Educación Alejandra López, que aínda non foi atendida. No seu lugar foron remitidos á Valedora do Pobo. El colegio no se lo explica, la inspectora no nos recibe y nadie nos contesta. A Valedora do Pobo me mandó esta semana un correo explicándome que la Consejería de Educación no les manda los informes que ella requiere para ella tomar cartas en el asunto. El futuro de nuestros hijos al final pende de un hilo. Ademais dunha solución para esta problemática, demandan un reforzo do servizo de orientación. Otra orientadora a mayores, porque esta tiene muchísima carga con todos los niños que están teniendo y se están quedando niños con alguna dificultad, y para mí es súper importante que en estos años tan jóvenes, que antes de llegar al instituto pues pudieran tratarse, y no se está haciendo. Hoxe movilizaronse as portas da Delegación da Xunta en Pontevedra. Co gallo do Día de San Valentín repartiron adhesivos con forma de corazón para reclamar a reunión coa inspectora. Unha protesta que repetirán a vindeira semana para seguir exixindo unha explicación e a recuperación deste apoio clave para os seus fillos. A Xunta advirte dunha nova reforma no regulamento de costas por parte do Estado. Dende Marín, a conselleira de Medio Ambiente asegurou que o Ministerio para a Transición Ecolóxica abriu unha consulta pública previa cun texto publicado que non especifica os detalles técnicos das modificacións que se pretenden introducir. Así as cousas, Ángeles Vázquez apuntou que podría tratarse de novas restriccións para usos do litoral. A titular de Medio Ambiente lamentou ademais que o procedimento se inicie sen ter consultado previamente as comunidades autónomas nin os sectores productivos implicados. Ademais, o trámite realízase pola vía de urxencia, o que, asegurou, reduce a 15 días o período habitual de exposición pública. Ante esta situación, a Xunta convocou unha reunión con representantes da cadea Mar Industria, confrarías de pescadores e municipios costeiros pro vindeiro 16 de febreiro. O obxectivo é coordinar unha fronte común na presentación de alegacións. Segundo Vázquez, a estabilidade de 86 concellos e 1,5 millón de persoas que viven na costa galega depende, dixo, do equilibrio entre a protección medioambiental e o desenvolvemento socioeconómico. E volven a querer facer unha serie de expropiacións. Se unha ola chega nun momento determinado a unha zona, aínda que sexa unha propiedade privada, pasaría a ser dominio público marítimo terrestre, sin facer ningún tipo de estudio. Por outro lado, o que pretenden é aminorar as concesións. É dicir, sabedes que tiñamos concesións de 70 anos, pois queren que as concesións sexan de 30 anos. Eso supón pois unha inseguridade de novo para a cadea Mar Industria, pero para calquer outra instalación que estea en dominio público marítimo terrestre. Estánse agochando para volver a facer o mesmo que pretendían e que o Supremo paralizou, e que, bueno, pois de novo intentan que volva a colar. Novo avance do Concello de Pontevedra de cara a rehabilitar o primeiro andar do mercado de abastos. O goberno local inicia a licitación de 10 postos do gastroespazo co obxectivo de consolidar a súa actividade de cara ao verán. Son 9 postos de alimentación e un bar con canons anuais de entre 300 e 350 euros. As autorizacións teñen vixencia dun ano, prorrogable por 2 máis. O Concello de Pontevedra inicia o expediente para sacar a licitación de 2 postos do primeiro andar do mercado. Son 9 de alimentación e un bar, todos listos para o seu uso. Nos atopamos un espazo nun estado moi calamitoso, houbo que resucitalo de algún xeito e creo que con estes esforzos pois está estable. As condicións son semellantes ás do ano 2019, pero con algunha diferenza. As autorizacións outorgaránse por un ano prorrogable ata un máximo de 3. Na convocatoria anterior, a concesión inicial era de 2 anos, que poderían aumentarse ata os 4.
Dende tendas de sementes, fariñas, adegas, aceites, conservas, tamén postos de outras gastronomías, postos para almorzos. Os canóns de explotación oscilan entre os 301 e os 357 euros ao ano en función do posto. Para poder optar ao proceso de selección teránse en conta varios criterios. Se vai a medir a solvencia económica, a solvencia técnica, que se mide a través da elaboración de un proxecto no que, obviamente, se puntúa pois cuestións tan importantes para nós como a trazabilidade do produto que se vai a servir, a estrategia comercial, o número de campañas que se poñen sobre a mesa para dar a publicitar o espacio, as propostas de acción conxuntas, a sostibilidade ou os criterios de xeración de emprego, nomeadamente o emprego feminino. Estes postos ocupan 12 casetas do gastroespazo. A maiores habería outros 10 que sí precisarían dunha obra previa antes de acoller algunha actividade, a actuación que o Concello abordará nunha fase posterior. A nosa idea sería facer as obras necesarias para acondicionar todos os postos, sacalo e o que estamos estudando, polo tanto un estudo en un estado moi preliminar é a figura dunha xerencia, sacar a concurso unha xerencia que xestione todo o espacio. Actualmente só funcionan 3 postos neste primeiro andar, por iso o Concello pretende que este sexa un paso máis na súa aposta por resucitar o gastroespazo. E a nosa intención é publicar os pregos para abrir ese período de concurso en abril para ter o mercado funcionando neste verán, porque creemos que sería unha moi boa idea aproveitar o verán no mercado para consolidar estes postos. Ademais, de cara a esta nova etapa, o Concello reforzará o servizo de limpeza e buscará maior flexibilidade horaria, cuns mínimos de apertura obrigatoria para garantir a atención. Ribeira segue avanzando na dotación de servizos públicos ás parroquias. O Concello está a executar 2 actuacións en Aguiño financiadas con fondos propios que ascenden a 20.000 euros. Xa están en marcha 2 actuacións que permitirán renovar as redes de servizos básicos na parroquia de Aguiño. Unha delas consiste na renovación da tubaxe de abastecemento na rúa Manuel Murguía para poñer fin ás numerosas incidencias que viña rexistrando con roturas constantes. Un dos compromisos que tivemos cando chegamos ao goberno pois foi o de dar resposta á veciñanza en todos os problemas que teñen, pois sobre todo nese funcionamento dos servicios básicos, nesas problemas que xurden pois no día a día de calqueira casa e, polo tanto, pois estamos nestes momentos acometendo 2 obras de auga e saneamento na parroquia de Aguiño, unhas obras que se están levando a cabo con fondos propios. Neste caso temos pois unha renovación de 95 metros de tubaxe para mellorar o abastecemento da auga na rúa Manuel Murguía, unha obra que ascende a máis de 13.500 euros e que vai a dar resposta pois a unha rotura constante nos últimos anos e que viña sendo denunciada por parte dos veciños, unhas incomodidades que efectivamente pois eran notorias e que por fin van a ter pois esa solución. O Concello asume tamén con fondos propios a ampliación da rede de saneamento na rúa Rabuda para evitar os asolagamentos que se producían na contorna. Temos tamén unha obra para ampliación da rede de saneamento, estamos a falar de unha acción que se está levando a cabo na rúa Rabuda, e que neste caso pois vai a preto de 7.000 euros. É dicir que o compromiso que ten este goberno cos servicios básicos é inquebrantable, non só adicando pois a inversión do POS da Deputación pois a todas esas obras de servicios básicos como poden ser auga, saneamento, pavimentacións, etc., sino tamén facendo pois con fondos propios. Estas obras veñense sumar a outras proxectadas na parroquia como a renovación de servizos e pavimentación da rúa Serriño, que supera un investimento de 114.000 euros con cargo ao POS da Deputación da Coruña. Bueno, e a volta da publicidade, entre outras cousas, preguntámonos como afectan as distintas borrascas que estamos a sufrir ás viñas da comarca do Salnés.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A sucesión de borrascas que sufrimos nas últimas semanas condiciona o día a día nas viñas do Salnés. Os traballos habituais nesta época do ano, a poda e o atado, estánse retrasando. Con todo, en malia as imaxes espectaculares de viñedos anegados, as plantas resisten sen problema o estar en parada vexetativa. Dis que nunca choveu que non escampara, pero certo é que a terra xa non dá máis de sí. O tren de borrascas que leva afectándonos dende hai semanas deixanos al Salnés solos, completamente enchupados, sen capacidade para absorber máis. Os datos falan por si sós. Este ano é algo anormal, non? Levamos 1.450 litros neste momento, desde o 1 de outubro. O ano pasado, por exemplo, foron 912. A diferencia é significativa. Ainda que o mes de xaneiro do ano pasado sí que foi casi prácticamente igual de chuviso que este ano. Este ano caíron 350 litros e o ano pasado 330. Na estación que nos temos en Barrantes, por exemplo. Esta cantidade de auga como afecta ao sector do viño? Ahora mesmo estamos en parada vegetativa, entón é o momento da poda e o atado da viña. Este tempo condicionanos moito, a verdade, estes traballos, vamos con retraso. Esperemos que se retrasa a brotación tamén, ainda que non está facendo frío, pero bueno, esperemos que temos a esperanza que se retrasa a brotación e que nos den polo menos unha semaniña máis para poder traballar. Bueno, é moi difícil, tanto pola choiva para os traballos de poda manual, pero tamén para o atado, porque cada vez máis se ata con maquinaria mecánica ou con atadora eléctrica, non se pode traballar así con estes días de choiva. O tempo condiciona o traballo dos viticultores para a poda e o atado, pero a planta, entre tanto, resiste sen dificultade. O estar en parada vexetativa, este episodio de tanta auga non lles afecta. Están os terreos desbordados, incluso inundados, bueno, é algo habitual, pero non lle afecta a vida como, bueno, non lle afecta como está en parada vegetativa, non é algo que se significa. Si fose en outro momento, sí, pero se fose en rotación ou en plena vegetación, pero neste momento non é algo preocupante, vamos, é algo habitual nos invernos que pase isto. E mesmo en casos como este, con imaxes tan espectaculares e coa auga cubrindo a cepa case por completo, a planta resiste. Non lles fai daño especialmente, non? Eso enseguida se drena, temos solos arenosos, é a ventaxa que temos aquí, non? Con respecto, por exemplo, estas imaxes que vimos estes días de Andalucía, aquí temos solos arenosos, o que fai é que eso vai a drenar moi pronto a auga. A verdade que as imaxes son moi espectaculares, pero enseguida sabemos que enseguida vai a baixar. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro advirten que estas condicións meteorolóxicas fan prever unha primavera complicada dende o punto de vista fitosanitario, con maior risco de aparición de determinados patóxenos e, en menor medida, de algunhas pragas de insectos. Que non sobren as sobras, ese é o obxectivo da campaña contra o desperdicio que este venres chegou á Praza de Abastos de Pontevedra. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Xunta para concienciar a cidadanía sobre a importancia de reducir o desperdicio alimentario nos fogares durante a celebración do Entroido. A campaña ten como obxectivo promover un consumo responsable e consciente, especialmente nestas datas de maior gasto alimentario, lembrando que cada pequeno xesto suma para coidar mellor os recursos, a terra e o medio ambiente. A campaña reparte entre os visitantes a praza culleres de madeira que inclúen un código QR. Este enlaza cunha páxina web con receitas elaboradas a partir dos produtos máis típicos do Entroido, ofrecendo ideas prácticas para aplicar nos fogares. En total vanse distribuir ao redor de 2.000 culleres en 15 mercados de toda Galicia. O que queremos é facer un chamamento ao consumo responsable, ao consumo local, ao consumo de calidade. E o que queremos facer é que nestas datas, aproveitando o Entroido, que mercamos moitas cousas, que incluso mercamos demais, pois que non se faga desperdicio alimentario e que volvamos a ter o que facían as nosas aboas, non? De coas sobras volver a facer outras receitas diferentes. Entón, nos o que propiciamos é un código QR, pois unha serie de recetas que nas nosas casas podemos facer pois co que nos vai sobrando do cocido, do lacón con grelos, da carne que tomamos. O Concello de Lousame realiza unha aposta decidida para impulsar a candidatura de Diego Antonio Cernadas de Castro para as letras galegas. Ademais dun amplo programa de actividades para poñer en valor a figura do cura de Fruíme, o Pleno aprobou declarar festivo local o 18 de marzo, data do seu nacemento.
Lousame confía en que 2027, cando se cumpren 250 anos do pasamento de Cernadas de Castro, será o ano en que por fin se lle dediquen as letras galegas polo seu papel como precursor do galeguismo. Consideramos que é un precursor do galeguismo, porque el xa 2 séculos antes que Rosalía de Castro xa defendía o galego, xa escribía en galego. Entonces, queremos que ten obras escritas, fixo unha labor importante polo noso idioma e merece ser recoñecida. E por que vamos agora a promocionar a súa candidatura para o ano 2027? Unánimemente, todos os grupos políticos estamos de acordo en que o 2027 é a data idónea para adicarlo, porque se celebra o 250 aniversario do seu pasamento. Entonces, creemos que é unha data icónica para que a Real Academia recoñeza a labor do auténtico precursor do galeguismo. Co obxectivo de impulsar a candidatura, o Pleno aprobou unha partida orzamentaria para desenvolver unha completa programación en torno á figura de Cernadas de Castro, así como a declaración do 18 de marzo, data do seu nacemento, como festivo local. Tomouse ese acordo de que se vai, incluso nos nosos orzamentos aprobados agora para este ano, se dotou unha partida específica solicitada polo Departamento de Cultura para todos os actos e a posta de largo que vai ser a súa candidatura, porque faremos actos con académicos, faremos debates, faremos presentacións do que é da súa figura, da súa obra. Entonces queremos poñer ante os medios e ante toda Galicia que coñezan a Diego Antonio Cernadas de Castro, porque digamos que creemos que é algo de xustiza. A Corporación aprobou tamén a creación dunha comisión específica que se reunirá de xeito mensual para seguir a fondar na candidatura. Neste camiño buscarán tamén o apoio de outras administracións e entidades para contribuir á posta en valor da figura do cura de Fruime como persoeiro ilustre e promotor das letras galegas. Xa son 26 os concellos da provincia de Pontevedra que se uniron ao programa Baixo o Ceo das Rías Baixas, o novo produto turístico impulsado dende a Deputación co gallo das eclipses solares dos anos 26, 27 e 28. Trátase dun programa pioneiro que busca consolidar a provincia como un referente no astroturismo. Así, crearase unha rede de puntos de observación, promocionaránse quedadas nestes enclaves, repartirase un kit de observación e coordinarase unha campaña de promoción conxunta. Efectivamente, estabas a falar moito do eclipse e da situación privilexiada da nosa terra como o mellor lugar do mundo para velo o 18 de agosto, pero ainda non se deran pasos para crear un produto concreto para isto. Vamos a seguir impulsando a sostibilidade e a diversificación das Rías Baixas nun ano donde xa sabedes que a túa meta é o teu destino. Bueno, con boa parte dos concellos da nosa contorna alterando ou modificando o seu entroido por mal tempo, en Meis van a por todas. O concello mantén para este sábado a súa programación confiando en que as previsións meteorolóxicas atinen. O desfile arrancará ás 5 da tarde con animación musical e premios pros mellores disfraces nas distintas modalidades. No noso caso se dá a circunstancia de que a previsión para o sábado son boas, non dá choiva durante a tarde, o noso desfile, como sabedes, comeza ás 5 da tarde, a esa hora hai previsión cero de choivas, co cual o Concello de Meis mantén o entroido, que nos queremos que vai a ser todo un éxito, ademais, visto o visto, que creo que é o único día que se pode salvar de estos de entroido e que aí estaremos ás 5 da tarde para empezar o entroido. Empezaremos puntuais, e, como sempre, saldrá desde o auditorio, desde o pabillón e rematará na Praza de España. Logo, se aí a última hora pois chove, xa a xente se pode cobixar no mercado. Viámoslo xa en titulares, máis dun milleiro de deportistas de 150 equipos de toda Galicia daránse cita este domingo en Noia para participar no Campeonato Galego de Remo Ergómetro. Vaise disputar no pabellón Agustín Mourís a partir das 9:30 da mañá. Ás 9:30 da mañá arrancará o campeonato coas probas individuais, mentres que pola tarde, a partir das 3, disputarase a competición por equipos en todas as categorías, da Levín a veterano. Polas mañás serían o que son as individuales, as competicións individuales. Hai deportistas de todos os niveles, ademais desde alevín hasta veterano. Temos deportistas de todos os niveles que acaban de empezar como deportistas moi consolidados, incluso algún olímpico seguramente que poda competir nesta ocasión, e algún que fora olímpico anteriormente xa nos seus tempos mozos, pero, bueno, eso recalcar que hai ese poder de convocatoria que tivemos. E pola tarde o máis chamativo é que son as competicións en equipos. Seguramente a xente está acostumbrada a ver a xente remando no gimnasio nunha máquina de remo,
que é o ergómetro, entonces, bueno, non sabe o que é a competición en equipo. Isto é moi animado, son simplemente 1000 metros, pero está digno de ver, é moi entretenido. Dende o Club de Remo Mar de Noia quixeron agradecer a confianza depositada pola Federación Galega na entidade para organizar esta competición que xa bateu récord de inscricións. Estamos moi contentos porque as inscricións son moi elevadas, hai deportistas de todas as categorías e tamén é un evento inclusivo porque vai haber deportistas de diferentes capacidades, co cal vai a ser tamén un evento inclusivo. Entre os máis de 1000 competidores haberá unha nutrida representación local con 16 remeiros nas distintas categorías que aspiran a subir ao podio. Imos despedíndonos por hoxe, tamén por esta semana, visitando a exposición que acolle o edificio Casino de Noia. Trátase da mostra do 19º Premio Internacional Luís Casado de Creación Fotográfica. Nela recóllense os traballos gañadores, mencións de honra e proxectos finalistas deste prestixioso certame que organiza a Deputación da Coruña. A exposición presenta unha escolma de proxectos fotográficos contemporáneos que abordan diferentes miradas sobre a realidade, a memoria, o territorio e a transformación a través de linguaxes visuais moi diversas. Estará aberto ao público ata o vindeiro 17 de febreiro. Deste xeito, marchamos. Pasen o fin de semana.